¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Saludamos a nuestros espectadores como cada noche desde la redacción central de La Voz de Galicia. Estamos en directo también como cada noche. Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, leva 11 anos xa como rexedor de Pontevedra. En que mudou o home que chegaba a alcaldía hai máis dunha década e o home que está hoxe aquí sentado? En que mudou? Pois, sobre todo, máis experiencia, non? Máis coñecemento da administración local, bueno, máis orgullo de ser alcalde de Pontevedra e pontevedrés, e tamén máis ilusión por seguir traballando pola miña cidade. Bueno, pois esta definición, autodefinición que fai Fernández Lores de si mesmo, nos fixemos unha tamén máis de corte político, a ver se a comparte con nós. A vocación política chegou a Miguel Anxo Fernández Lores pola súa afección ao contacto coa xente e pola necesidade, dixo, de sentirse socialmente útil. Por este mesmo motivo, político de Vilalonga, Sanxenxo, decidiuse estudar medicina en Santiago. Esta profesión levou-no a traballar a vilas como a Luguesa de Samos, onde se estreou na política local, e a viaxar logo ata Pontevedra. No 1987 obtivo a súa primeira acta como edil do Benegana Corporación dominada polo Partido Popular. Era o único concelleiro dos nacionalistas galegos, pero en 12 anos conseguiu que o partido acadase de cedís e se fixera coa alcaldía no 1999. Un salto importante na traxectoria da formación na cidade, que a día de hoxe é a única urbe que gobernan os nacionalistas. Para as municipais do 2011, Lores intentará revalidar por cuarta vez o seu posto como alcalde. Enfrontarase ao seu compañeiro de goberno, o PSOE, pero o seu principal rival será, sen dúbida, o Partido Popular, que superou o BNG en edís dende 2007. A peatonalización da cidade, a revitalización da zona monumental ou o saneamento da ría son as súas principais aportacións ao concello. Unha cidade que, insiste, hai que visitar e descubrir. E para que asegura, non se imagina facendo outra cousa que traballar para ela. Unha cidade para descubrir. Falábamos antes desta entrevista que é unha cidade que vostede invita a descubrir, non? Sí, hombre, todos estamos orgullosos das nosas cidades, non? E eu non quero, hombre, pois ser máis, a ver, chovinista. O que pasa que eu creo que Pontevedra sigue sendo a gran desconocida dentro das cidades galegas a todos os niveis, tanto exteriormente como interiormente, pero é unha sorpresa. Quer dizer que conocer Pontevedra, visitarla con calma e disfrutar da esa recuperación do espacio urbano para os cidadáns e a actividade e dinamismo que ten, festivo, cultural, etc. Eu creo que sorprende. Nos levamos, bueno, moitos anos, pero facendo sobre todo actividades de tipo congresual, modestamente, indiscutiblemente, pero algún congreso importante fixemos, e desde logo a xente se queda encantada coa posibilidade, a seguridade vial, a seguridade cidadán, o andar tranquilamente, sobre todo os hispanoamericanos e a xente que ven e que se extraña que están no Parador ou están no Galicia Palas ou no Rías Baixas e de repente salen de noite sin necesidade de nada, non? E en ese sentido, Pontevedra é unha cidade moi cohesionada, onde a xente está na rúa, onde se disfruta da cidade, non? Nos espacios públicos, e dá unha sensación de agradable, non? Os nenos están. Hai un detalle que eu xa contei varias veces, que a Voz de Galicia fixo un estudo, e teño que conseguirlo, porque non o conseguí, de que falaba de... preguntaba a que sonan as cidades galegas, non? Sí, efectivamente. Sí, vos vos acordades de eso? Sí, acordámonos. Bueno, pues ese estudo, Pontevedra saleu que sonaban a nenos e a nenas. E iso a mí me fixome... Porque, claro, efectivamente, tú vas a Pontevedra pola mañana ou pola tarde e están as prazas, as rúas cheas de nenos con toda a tranquilidade, xogando ao fútbol, paseando... Claro, eso, eses nenos que antes de empezar esta entrevista falábamos tamén son os responsables de que cada ano o censo de Pontevedra suba en 600 personas? Algo máis de 600. Eu creo que a media nos últimos 11 anos está sobre 700, 750. E esa media crece un tercio polo crecemento vegetativo positivo, que quere dicir que nacen entre 150 e 250 nenos máis das persoas que morren. Logo hai outro tercio que é de inmigrantes, ainda que temos unha tasa que non supera o 4% de inmigración, e logo outro de inmigración interior, ou emigración interior, quer dicir que son das vilas do lado, de Galicia ou do resto do Estado. E entón ese crecemento está aí estabilizado,
e estamos agora en 82.000, cerca de 83.000, cando no ano 99 pues, estábamos en 73. ¿No? Bueno, falábamos antes nese vídeo que vostede neste Sintres o único alcalde que ten o Bloque Nacionalista Galego nunha das sete grandes cidades galegas. Dalle isto certo ascendente dentro da súa organización? Vamos a ver, a miña... No, porque a miña aspiración empezou e remata desde o punto de vista político no meu traballo como alcalde. Eu non teño ningún tipo de aspiración. No vou a un mal sentido da palabra. ¿No? Non aspiro a ninguna outra cousa que non sea traballar pola miña cidade. ¿No? Por lo tanto, non sei que ascendente teño, ni deixo de ter, pero o que me preocupa é poder seguir traballando en beneficio dos pontevedreses e sentirme orgulloso da miña cidade, que a cidade sea unha cidade dinámica, viva, que vaya medrando e que a xente, sobre todo, que me preocupa neste momento de crisis, é que a xente teña traballo e que poidamos atender as demandas sociais, ¿no? Que a situación é moi complexa. ¿No? Bueno, goberna nestes momentos en coalición co Partido Socialista, un acordo non exento de friccións, pero que neste momento parece que está funcionando. Que fixo mal o seu socio de goberno? Oh, eso no. Comprenderás que eu non vou a responder a esa pregunta. Sería... No, pero nos comprenderá chegamos... que a mí obriga a preguntarlo xa, tamén. Está claro, pero está claro que a tú obriga a preguntarlo, pero no, nos chegamos a un acordo neste último mandato que foi lento, tardamos demasiado tempo para algunha xente, pensou que demasiado tempo, pero bueno, fixemos para chegar a un acordo para todo o mandato, de maneira que cada un teña as súas responsabilidades. É moi fácil, cada un vai a ter as súas responsabilidades, se podemos chegar a acordo nos temas, chegamos, e senón a responsabilidade exerce a cada un. E, bueno, obviamente non somos dúas forzas políticas iguales, somos dúas forzas políticas distintas e, polo tanto, temos opcións, mesmo de modelo de cidade, diferentes, ¿no? Pero tratamos de traballar en beneficio da cidadanía pontevedresa e eu creo que está dando un bon resultado. Pois fago a pregunta de outro xeito. Que teria feito diferente se tivera a maioría absoluta? Bueno, a mellor algúns pequenos detalles, non? Pero son detalles pequenos de xestión, de priorización de certas cuestións, pero que non teñen así demasiada trascendencia e a valoración global é unha valoración positiva. Teresa Casalo ou Antón Louro? A mí me preocupa, eu sempre digo que as persoas son importantes, tamén é verdad, e a mí eu sou unha persona que me gusta conocer a xente e tratala. Pero eu creo que na política municipal influye moito tamén o modelo, a idea que teñas do concello. Eu, tanto con un como outro, me levo perfectamente, Bueno, o mellor algún portavoz anterior que tuvo non me levaba tan ben. Vale, pero con Teresa e con Antón, a máis estuveron xuntos no meu goberno, neste mandato, antes de ser delegado do goberno de Galicia, e a verdade é que temos unha relación normal, eu creo que son xente que lle gusta traballar pola súa cidade, son xente dialogante, e iso é o importante. E vostede que ten relación directa e diaria con Teresa Casal, como encaixou a irrupción de Antón Louro como cabeza de lista? Bueno, non sei se a irrupción de Antón Louro... Hombre, ela estaba ilusionada e, en ese sentido, estaba ilusionada por continuar, non? Co seu traballo, non? Na política municipal... E, bueno, aí, nese sentido, non vou opinar sobre... Solo digo que eu me consta que lle gustaría continuar. Non digo nada máis porque do que os partidos políticos fagan a hora de confeccionar as listas non suelo opinar porque non debo e tampouco ganaría nada. Pero, en calquer caso, quen cree que pode funcionar electoralmente mellor? Algo que, de algún xeito, tamén afecta ao Bloque Nacionalista Galego en vistas a posibles pactos postelectorais? Non, os dous teñen as súas ventaxas e os seus inconvenientes. Eu creo que teñen as súas ventaxas, o sea, Louro ten un perfil máis ideolóxico, xoe, para que nos entendamos, e Teresa ten un perfil máis pontevedresa... conocedora da actividade municipal e con experiencia de xestión, e eu creo que as dúas cousas se compensaran, eu non creo que haxa moita diferencia. Tenlle medo a Telmo Martín, o seu contrincante por parte do Partido Popular? Eu non lle teño medo a ninguén, porque teño a conciencia tranquila, son unha persona, en fin, orgulloso do meu traballo, e, en fin, non teño medo a absolutamente ninguén. En todo caso, son os cidadáns os que teñen que opinar, non? Eu creo que o modelo que Telmo plantea é moito máis nesta época que estamos vivindo, non? É un modelo que está fracasado,
e para iso está o exemplo de Sanxenxo, que debe ser o concello xunto con Ferrol, que ten o balance negativo máis grande de todo Galicia á hora de contar ingresos e gastos, e que non vai a levantar cabeza en moitos anos, e que ademais fixo unha política urbanística, eu creo que nefasta, é o meu concello onde nacín, claro. E unha política, bueno, pois que afortunadamente a crisis parou moitas cousas, pero que hai un planeamento urbanístico desastroso desde o meu punto de vista, non resolveu ningún dos problemas que había en Sanxenxo, de tráfico ou de circunvalacións ou do que sea, endeudou o Ayuntamento, e eu creo que eso non é un exemplo bo para Pontevedra. Nós temos un debate neste último pleno, e os seus exemplos eran, pois, Madrid, que tamén podía estar caladiño, porque Madrid... Sí, nese pleno me parece que falaba de que Telmo Martín pretende facer en Pontevedra as gamberradas que fixo en Sanxenxo. Que gamberradas fixo en Sanxenxo? Hombre, pois fixo un planeamento urbanístico aprobado por urxencia, que debe ser o único caso no mundo mundial onde se aproba en 6 meses un plan de urbanismo sin contestar as alegacións da xente, porque foi por urxencia aprobado pola Xunta do señor Fraga, do señor Feijóo, me parece, estaba Feijóo naquele momento. Bueno, Fraga estaba, pero non sei se era Feijóo o Consello de Política Territorial, ou era Cuña, non sei. Bueno, aprobado por urxencia, onde o que se fixo foi beneficiar a grupos, a promotores, catalogar como edificable con urbanizables en zona forestal, en zonas de praña, que, desde logo, sin un plantexamento razonable de crecemento das vilas ou dos núcleos rurales, ordenado e respetuoso co medio ambiente, e despois, en fin, redimensionar moi mal o concello, generando un déficit impresionante, non? Eu creo que iso non é bo, non? Eu creo que iso non... Todo o contrario que Pontevedra, que estamos cun crecemento sostido, pero moderado, sustentable, con un plantexamento serio de recuperación urbana, respetuoso co medio ambiente, polo tanto, é un plantexamento totalmente distinto, non? E ademais é que se define, é dicir, está en contra de que se petrolice máis, en contra da zona 30, que eu creo que é un avance importante na seguridade vial e na calidad de vida urbana, se está definindo claramente, non? No acto de presentación da candidatura do BNG falaron de Telmo Martín, fixeron unha certa comparación bastante evidente con Marbella, con modelo de cidade. Sí, bueno, non, sí, con Marbella e sobre todo con esa persona que se quere comer o mundo, que fajueu todo, en épocas de expansión fan obras faraónicas, pero ao final veñen as vacas flacas e aí entonces o concello queda feito un desastre. Eu creo que non é ese o modelo que desexa Pontevedra ou que debe ser bo para Pontevedra, e polo tanto, en ese sentido, cando eu falo de que non lle teño medo, hombre, a mí me gustaría, o sea, contrastar modelos. El non ten, de feito, a súa campaña electoral anterior fixo un vídeo con as túneles soterrados pa aquí e pa lá, que menos mal que nos executou todo eso, senón estaríamos neste momento hasta o pescozo afogados económicamente, non? E aparte que non sirve para nada, que non mellora en absoluto. Pontevedra é unha cidade dun tamaño ideal, que queremos que creza, pero que creza ordenadamente, donde as distancias non son distancias, porque a distancia máis grande que hai entre unha punta e outra cidade son 20 minutos andando, o cual mayoritariamente pode ser peonil. É unha cidade de servicios, unha cidade de alta calidad urbana, e hai que crecer de forma sostida e razonable. E o seu modelo é un modelo expansivo, que, desde logo, nunha época de crisis como agora, non é nada recomendable. Que lle parece a fichaxe de David Cal? Bueno, eu respeto esas fichaxes, que son fichaxes mediáticas. David Cal é unha persona que ni está censado en Pontevedra, é un gran deportista, que é un dos mellores deportistas do Estado. Pero eu creo que, desde o punto de vista de política municipal, habrá que demostrar que ten capacidade de xestión, sexa deportiva ou de outro tipo. Entón, aí hai dúas cuestións. Unha, que ele vai a estar concentrado hasta no 2012 en intentar conseguir outra medalla, que é o que debe de facer, e, polo tanto, iso imposibilita un traballo municipal serio, non? Nin de oposición, nin de goberno. De oposición, nin de bueno, pero de goberno, non. Polo tanto, simplemente foi unha especie de fichaxe estrela, o cual intenta, bueno, pues, conseguir máis votos, que é o que todo o mundo fai. Polo tanto, a mí me parece, en fin, outra cousa é que eu creo que
que da Vizcal, polo menos hasta que deixe a súa actividade máis activa desde o punto de vista deportista de élite, non debería, en fin, participar. Eu creo que é negativo, vai ser negativo. A que lle gustaría vostede ter na súa lista? Alguna fichase así de relumbrón, Postos a Soñar, por exemplo? Non, eu a verdade é que o que eu plantexo as cousas de outra maneira. O sea, non sempre plantexamos dentro do BNG de Pontevedra un equipo, por iso pouco variamos o equipo. Hai xente que descansa, que volve, pero nós facemos un plantexamento de equipo, nós traballamos consensuadamente. A lista non a fai Miguel Fernández Lores, a lista faina o BNG, o Grupo Municipal, o Bloque Nacionalista Galego de Pontevedra, se debaten as cousas, se discuten, se incorporan xente que poda aportar algo, e se fan, e o programa igual, e se debaten as cousas. O modelo Telmo é un modelo distinto. Manda el, cambia o equipo, cambia a dianteira, cambia a retaguardia, quita uns e pon outros. Eso tamén, de alguna maneira, pues, enfada a xente, porque me parece pouco xusto. E a máis é que se defineu claramente, non? Ele dixo, eu teño aquí un equipo, vou a poñer cinco a traballar, os outros sabremos tal, e se non me traballan, coño todo. Bueno, non é serio, falta de seriedade. É absolutamente imposible levar un concello como Pontevedra en cinco áreas con cinco personas única exclusivamente. É imposible, porque además mezclou pues, servicios sociales con recolleda de lixo. Oiga, es que hai cousas que non poden. E logo dice, si non mo traballan ben, fago eu. Bueno, eu creo que define claramente a unha persona, polo tanto, eu creo que un concello ten que estar. Hai moita xente traballando, hai que ter en conta os técnicos municipais, hai que pulsar a opinión, hai que conocer moi ben internamente as finanzas. E non está para aventuras, non? Ningún concello e o Pontevedra tampouco, non? Como cree que lle senta Mariano Rajoy, que como todos sabemos é de Pontevedra, o feito de que na súa cidade este un alcalde do Bloque? Pois sentalle mal. Pero bueno, eu desde logo non me extraño, eu ao señor Rajoy, da verdade, eu solamente vou a dar un dato, non? En 11 anos de alcalde non recibí ninguna chamada de Mariano, nin para visitar o concello, nin para saludarme, nin para preguntarme se necesitaba algo, nin para nada. Eso define unha persoa. Pois a Pontevedra vai porque hai fotos que acreditan, sí, non? Sí, pero vai aos touros, se vai a en fin, que sepa aos touros, non sei se vai á procesión da Peregrina alguna vez e a visitar algo por ali. Pero que dices tú? Pois que, oiga, eu non lle fixen nada, simplemente son un adversario político, pero normal é que unha persona que é de Pontevedra, que fala de Pontevedra, oiga, vamos a facer unha visita, ainda que sea protocolaria, non? Eu estaría encantado de recibirlo, non? Se chega a ser presidente do goberno, como aventuran algunhas enquisas, cree que Pontevedra se beneficiará de ese feito? Bueno, eu a experiencia que teño do goberno de Aznar, cando ele era unha persona con responsabilidade ali, a verdade é que non podemos decir que fixera absolutamente nada. Por pensar algo, iniciar a tramitación dun cuartel dunha Guardia Civil, Logo, ni circunvalación, ni ronda, ni archivo histórico, ni absolutamente nada importante, ¿no? Por lo tanto, non ten que ver o que seas e que exerzas. Unha cousa é ser e outra cousa é exercer, non? De pontevedrés ou de galego. E eu creo que Mariano Rajoy non se caracteriza por ninguna desas cousas. Bueno, son a capital dunha provincia na que conviven ca cidade máis populosa de Galicia. Cree que este feito pode ser un elemento de distorsión para a xente que vive en Vigo? Para nada. Eu creo que somos absolutamente complementarios. E Pontevedra é unha cidade de alta calidade urbana, unha cidade de servizos, unha cidade que está a un paso de Vigo, que a pena é que a autoestrada pues, non fora pues, a Gran Vía, porque estamos en 15 minutos estamos en Vigo, ¿no? É dicir, que chegas máis pronto Vigo Pontevedra, Pontevedra Vigo, pois que chegas de Vigo, por exemplo, ao campus de Marcos Cente, non? Sí. E non sei, aquí en Coruña algo menos, pero por aí tamén se andará. Quero dicir que non hai distancias. Pero hai que pagar a peaxe correspondente. Hai que pagar a peaxe, que eu creo que iso é absolutamente injusto, porque además é unha peaxe carísima. Sí. Bueno, ese é un exemplo tamén dese modelo público-privado de concesión que non se acaba de pagar nunca. Agora temos a concesión hasta 2048. E menos mal, porque querían ampliar os cursos e ampliar a concesión, sí. O cual, pois xa nin pos bisnetos, pois estarán os bisnetos pagando a autoestrada e, sobre todo, Pontevedra-Vigo, que son 20 kilómetros e son os máis caros, bueno, hai algunha por aí tamén, que ten sí. Pero, bueno, un dos máis caros de España, vamos a decir, non? Eu creo que podemos ser absolutamente complementarias, non? E, de feito, pois hai unha maior empresa de Vigo que é Citroën, bueno, pois en Pontevedra temos dúas, tres fábricas suministradoras de Citroën están en Pontevedra. Estamos pues, cerca de 2.000 postos de traballo neste momento que están suministrando. Desde Gombarri, que fai aceiro e o tema de a chapa,
hasta Treves, que fai os asientos espumados, e facía antes tamén as fundas, e outra se chama Ludet Termoplásticos, sí, que traballa para distintas marcas, pero que supera xa os 250 traballadores e está servindo para todo o Estado, ¿no? E bueno, e tamén nos ofertamos, dentro desta rapañota que hai para a fábrica de baterías. Sí, as famosas pilas, pues, oiga, a famosa fábrica de baterías para Mitsubishi. Temo, hombre, nos creemos que o polígono referencia de Pontevedra é o polígono de Barroméis, que está a 10 km de Vila García, a 2 km de Pontevedra, bastante máis referencia que pode ser a mellor a Plisán das Neves a respecto de Vigo. E aí hai posibilidades de crecemento hasta 3 millóns ou 4 millóns de metros cuadrados. Simplemente nos poñemos en riba da mesa que se pense en Pontevedra, porque a mí me dá a impresión de que eu creo que hai unha orden, se non nos entende, non? Ou ten problemas o polígono de Barroméis que os ten, ou hai unha orden expresa de que se poñen calquera sitio menos en Pontevedra. E eu, pero orden de quen? Pois non sei, será de pues, política probablemente ou da Consellería. Do Goberno Central? Non, da Consellería de Industria. Eu estou casi convencido, porque é curioso. E ademais, cando nos facemos a proposta, oiga, pois non se pon na Reigosa, pois non se pon en Barroméis, saliron todos como fieras a dizer, oiga, usted como dice, oiga, como digo, e logo resulta que estaba todo o mundo levando os japoneses a comer. E dice, oiga, pues fíjese usted, no, es que eso lo falla Xunta. Dice, ah, pero alcalde de Vila no. ¿Y usted levar o se a Vila, no, que no le debes a ponerse a comer. Pero o alcalde de Vila, de Vilanova, dice que incluso estaba pensando en un colegio bilingüe. O que me quedou a duda é que tipo de bilingüe era. Si era xaponés galego. Si era xaponés galego, si era xaponés chino, ou bueno, si era inglés... ou chino mandarín. Ten dito en moitas ocasións que o gran tapón de Pontevedra é ENCE, a data de peche se que vai ser o ano 2018, pero é un peche casi por inanición. Interpreta isto casi como un fracaso personal, tendo en conta, bueno, os intentos que ten feito durante todos estes anos para que ese peche se adiantara. Eu son consciente das miñas capacidades e das miñas dificultades. Eu xa o expliquei moitas veces, pero dixen, a nosa posición a respeito a ría é invertir a tendencia. Dixémoslo, está escrito, no programa do 99. Queremos invertir a tendencia de que a ría sea unha cloaca, de que todo se meta na ría, de que se invada a ría e que cando non hai terreno se rellene, etc. Queremos invertir a tendencia. Creo que o logramos. Trasladamos Tafisa, saneamos a ría e a guinda do pastel sería o traslado de ENCE. Pero non é competencia municipal. Nos vamos a loitar. ENCE sabe, ENCE sabe que, desde logo, si hai un goberno municipal forte, con unha posición forte, ao final se ten que marchar, eso sabe perfectamente, ¿no? Pero pois o outro é moito de boca fora, ¿no? Pero bueno, que hombre, sí o consideraría un fracaso. De todas maneras, ese é un tema que está aí a larga distancia, en fin, xa veremos como se fai, pero as últimas decisións que se tomaron, logo, non son favorables para este tema, ¿no? E ENCE sigue producindo, e máis que nunca. Bueno, imos compartir co alcalde de Pontevedra unha pequena enquisa que fixemos hoxe mesmo polas rúas de Pontevedra. Preguntábamos por vostede, polo alcalde, preguntábamos pola opinión que teñen os pontevedreses da súa cidade. A ver que lle parece. Muchísimos años. Y recuerdo que no teníamos unas aceras para caminar, estaban todas sucias, rotas, y ahora Pontevedra es una ciudad muy bonita, elegante. Pontevedra todavía es lo que es el centro, la mejoraron bastante. Me parece que está quedando muy bonita, que está haciendo una buena restauración, pero muy mala para los coches. Ha hecho cosas muy bonitas, o sea, con relación, pero hay otra cosa que, por ejemplo, como cerrar la ciudad al público, o sea, perdón, a la circulación, me parece bastante erróneo, ¿no? Se puede andar muy bien, lástima que no hay medios de comunicación para la gente que viene de la aldea, eso se necesitaría. Está todo a punto de dar obras y terminan unas, empiezan otras, y estamos todo el día así, no sé, quizá cambiaría un poco eso, pero bueno, en general no tengo queja. Me encanta vivir en Pontevedra, pero en este momento con tantas obras y tanto lío, pues está un poco mal, la verdad. Siempre que se hacen cosas, pues siempre se podrán equivocar en algo, pero bueno, en general yo creo que bien, le podemos dar un aprobado. Bueno, non pode ter moita queixa do que dicen os pontevedreses, como sempre son enquisas que facemos dun xeito aleatorio, non escollemos a xente. Os conocía casi todos, Bueno, esa é unha das ventaxes de vivir nunha cidade pequena, non? E de levar de alcalde tantos anos. Algúns deles foron pacientes meus tamén. Bueno, hai unha certa coincidencia en que efectivamente a peatonalización do casco vello foi un éxito, algo que non recoñecen solamente os pontevedreses, non que se recoñecen toda Galicia, pero tamén hai un certo consenso en apuntar en que hai problemas de tráfico fora do Almendra do casco, digamos. Aquí este é un tema, é un lugar común en todos os sitios, non? Eu, a ver, que cidade non ten problemas de tráfico? En que cidade se aparca gratuitamente? A non se nos está pedindo aparcar no centro, o sea, nada se ocurra aparcar na plaza do Obradoiro, ni na plaza de Pontevedra na Coruña. É dicir, é que hai cousas que son... Pontevedra é a única cidade que non ten hora.
Por lo tanto, si topas donde aparcar, aparcas gratis. La única. Ni en el centro, ni en nuestra radio. La única que tengo aparcamiento disuasorio a 5 minutos de la Peregrina. Tú aparcas en un recinto federal que nunca se encheu ainda, toda la zona del recinto federal o al otro lado del río, sí. Subes por Jovia Rofiña y estás en la Peregrina. Entonces, ¿a qué piensa que se deben estas queixas? No, pues porque a xente, nos temos un crecemento bestial do parque móvil, pues estaba comentando antes de entrar aquí, si crecemos 700, 800 habitantes ano, o vehículos crecen 2.000 habitantes, ou 2.000 vehículos ano. Entonces, claro, o centro da cidade, entras en Pontevedra e sales. O sea, es que non se pode entrar. Es que tú, en cuanto entras, sales. Y entonces, claro, o centro da cidade, sea o centro histórico, sea a Peregrina, sea a Michelena, aí non caben 150.000 coches que entran en Pontevedra todos os días. En Pontevedra entran 150.000 coches todos os días. E logo temos o parque móvil que anda sobre os 60, ou sobre os 58, 62.000, máis ou menos. Eso é imposible. Entón, non hai espacio posible. Entón, ou optamos porque os espacios públicos os ocupen as personas ou que os ocupen os coches. Poñámonos no caso de que o deixáramos que os coches entraran na cidade. Serían 2.000. E o resto tampouco poderían entrar. Claro. A ver se me entende. Quer dizer, nos cando quitamos os coches do centro histórico, quitamos 400 coches. Os 400 coches son os que entran en Pontevedra de 7 a 7 cuarto. E a partir de aí, búscate a vida. E entón, que pasaba en Pontevedra? Que antes estaba todo o mundo buscando aparcamiento, circulando, non había sitio nin para as personas, nin para os coches, un atasco permanente e total, e agora, polo menos, tes o centro urbano, que é un centro apetecible. E os coches, hai que buscar alternativas. Home, temos xa, debemos ter neste momento casi 12 aparcamentos subterráneos. Hombre, hai que pagar, dice, oiga, pero hai que pagar en todos os sitios, E aparte, podes optar por deixarlo fora e ir andando. Pero que é unha opción que non hai ningún lado. A mí, dime, tú que ciudad, a ver a que aparcamento disuasorio vas, aparcas gratuitamente e logo te vas a la ciudad. Eu non conozco ninguna. Bueno, son problemas con tráfico que probablemente compartan con moitas outras cidades. Resolver a cuadratura do círculo é imposible. Temos que rematar xa, Miguel Anxo Fernández Lores, pero non quería despedilo sin facerlle unha pregunta. Seguro que teñen enquisas das eleccións ou non? Pois non. Seguro? Segurísimo. Xa, che digo que non. Hombre, non sei, pero probablemente... Non solemos facer enquisas, de verdade, xo digo. Neste momento non o temos. O olfato que lle di? O olfato, hombre, eu o olfato dime que, bueno, pois a sensación é de que se fixe unha boa xestión, de que este modelo é un modelo que está funcionando desde o punto de vista económico, social, de calidade urbana, etc., de crecemento poblacional. Somos a cidade máis xoven de Galicia, a cidade con maior crecemento vegetativo de Galicia, con maior regeneración xeneracional, quer dizer, xente que ten xente máis nova. Bueno, non, eu non vexo grandes motivos para non apostar por un modelo que está funcionando, non? E en ese sentido eu teño boas perspectivas, non? Unha porra non se atreve a facer, non? Non, unha porra, eu creo que probablemente, bueno, pues eu creo que a tendencia en todo caso do BNG é a subir e xa veremos canto e hasta onde. Bueno, pues estamos moi pendentes de que suceda co BNG nesas eleccións municipais. Moitísimas gracias, alcalde de Pontevedra, por acompañarnos esta noite. Nos imos unos minutinhos á publicidade e regresamos en directo aquí en Vía V. Bueno.